Pastelería Camiño, obrador propio en Caldas de Reis, onde elaboramos artesanalmente todo tipo de repostería con produtos totalmente frescos, garantindo así a máxima calidade. Os profesionais de Pastelería Camiño contamos con máis de 20 anos de experiencia na elaboración do roscón de Caldas, por iso é a nosa especialidade e está considerado un dos mellores da zona. Na nosa pastelería atoparás todo tipo de repostería, croissants, bolos, biscoitos, pastéis variados. Tamén elaboramos tartas de chocolate, de nata, trufa, de San Marcos. E se tes un evento ou celebración, preparamos xa a túa tarta personalizada. Se che gusta máis o salgado que o doce, elaboramos cada día empanadas con gran variedade de ingredientes, zamburiñas, berberechos, bacallau con pasas, carne, zorza ou bonito, para que elixas a que máis che guste. Tamén dispoñemos dun servizo de catering coas nosas especialidades para calquera celebración ou evento. Consulta a nosa disponibilidade. Se queres darte un capricho doce, xa sabes, os nosos profesionais están a túa disposición todos os días en Avenida Dolores Mosquera 6 de Caldas de Reis ou no teléfono 986 530 659. A que esperas para vir visitarnos?